Sí. Boa tarde a todas e todos. Bueno, presentar o meu último libro, Cela Nova, e facelo da man da Comisión da Memoria Histórica desta comarca, non me resulta en absoluto indiferente, por tratarse dunha asociación que fai un traballo encomiável como outras moitas asociacións coas que teño colaborado, coas que teño estado, como por exemplo tamén Amigos da República de Ourense, que están aquí hoxe presentes algunhas das persoas que o integran. Parabéns, antes de nada, pola organización destas xornadas. Foi magnífico poder ver dores de Coral Piñeiro, a noviña, que tamén hai que parabenizar e dar as grazas por este documental. E estou encantada de compartir mesa con Susana, coa querida Susana Sánchez Arís, e, bueno, pola presenza deste público que hoxe nos acompaña nunha tarde de comezo de vacacións, nunha tarde tan solleira como a pasada. Tal como acordamos, vou presentar moi esquematicamente a trayectoria da protagonista do libro nun tempo que non chega aos 20 minutos. Despois ficarei ao dispor de Susana para a conversa, para que ela nos guíe e pregunte como se debe necesario, o importante, o que queira. E ao final deixaremos un tempo para o público por se quer preguntar ou contar. Para comenzar, quero lembrar que cando preparaba o meu libro anterior, Irmandiñas, que saiu no 2020, andei durante moito tempo tras as pegadas de Carmiña Sierra, mas naquele momento fiquei sempre detida en 1935, cando Carmiña estaba exercendo a docencia en Linares. A falta de información realmente deixoume un pouco insatisfeita e con desexos de saber máis. Que pasou despois para que hoxe vexamos este libro materializado? Bueno, a xénese do libro é curiosa. No ano, hai 2 anos, en abril do ano 2022, un exalumno meu puxo nunha rede social a foto da súa avoa, irmá de Carmiña. Ao ver os apelidos, puxeme de contacto con el de inmediato. Ainda que apenas sabía nada da tía avoa, a información conseguida non daba nin tan sequer para un artigo, pouco despois todo mudou. O encontro coas netas que viven en Caracas foi fundamental porque foron netas non de fin de semana, senón que foron netas que viviron con Carmiña Sierra máis de 40 anos e 30 baixo o mesmo tempo. Por tanto, non eran netas de irse a entrar cada fin de semana. Primeiro por María Dolores Ara Díaz, en Madrid, a que fun ver en outubro de 2022, porque ela pasa estadías un fillo e unha filla que viven aí. Asiña se uniu desde Caracas Soledad Ara, a outra neta, que viaxou a Compostela meses despois. Coas novas tecnoloxías, o eixo Compostela-Madrid-Caracas funcionou á perfección. Eles facilitaron enormemente o meu traballo e puxeron o arquivo familiar ao meu dispor. Creo que son unha muller afortunada porque sempre atopo na miña andaina investigadora coas persoas axeitadas. E que hai neste libro? Jesús, o seu refuxio, a súa identidade e Compostela, a nai intelectual, van da man nos primeiros 20 anos da vida de Carmiña e van da man no libro, no primeiro capítulo, son 5 en total. Detíveme nas orixes familiares para trasladar cal era o ambiente en que viviu, que contrasta coa determinación que tomou de querer estudar. Unha saída non habitual para as mulleres de familias acomodadas. Carmiña era a terceira filla do matrimonio Sierra Domínguez con 5 mulleres e 4 homes. Unha familia da burguesía cesureña que vivía nunha casa moi acomodada. A través das páxinas do libro quixen mostrar que a cesureña foi unha adiantada ao seu tempo,
unha muller que, como outras moitas, foi aderindo camiños para as que viñeron despois. Carmiña quixo estudar, quixo ir á universidade e foi secundada polo pai. Foi a única das 5 irmás que pisou as aulas universitarias. Para as mulleres do seu estatus social había a chamada educación de adorno, con vistas a preparalas para o matrimonio. Das que seguían unha carreira, a maioría ia para o magisterio, a máis feminizada naquela altura e agora, porque se consideraba como unha continuidade do lar. No bacharelato das carreiras universitarias eran excepción, naquele momento. Foi no Carmiña, que con 10 anos ingresou no Instituto Xeral e Técnico en Compostela. Hai unha imaxe, que non me resisto a pôr, unha imaxe de 1900, no libro de 1919, que puxen aquí, que dá idea da porcentaxe de alumnas naquele curso. 9 entre 55 compañeros. Están na segunda fila, ao lado do profesor de matemáticas, Carmiña, que está á esquerda, cunha trenza. Na segunda fila, á esquerda, cunha trenza. A súa entrada na Universidade de Santiago ainda foi máis excepcional. Quería citar dos feitos ilustrativos antes desa entrada, dos feitos que mostran cal era a situación das mulleres naqueles primeiros anos do século. A súa entrada oficial nas universidades tivo lugar no ano 1910. Julio Budel, que era naquel momento o ministro de Instrucción Pública, dixo: máis que decretar e conceder, o que fixen foi recoñecer os seus dereitos. Mesmo así, as irmás Elisa e Jimena Fernández de la Vega, que foron as primeiras médicas que estudaron na Universidade de Santiago, foron obxecto de burlas e incomprensións por parte dos seus compañeros, e un profesor tiña que acompañalas ás clases para que pudese asistir con certa normalidade. O mesmo ano, 1910, o segundo feito que quero trasladar como exemplo, o director e redactores da páxina literaria do xornal Compostelano convocaron un concurso feminino baseado en 3 atributos como ven aí: fermosura, elegancia e simpatía. Houbo o escrutinio e os premios correspondentes. Estes dous feitos, hai moitos máis, dan unha idea da realidade que vivían as mulleres naqueles primeiros anos do século XX. Non mudou moito a situación na década seguinte, a dos anos 20. Situoume en 1922, cando Carmiña cursou primeiro de Filosofía e Letras na Universidade de Santiago. Esta é unha imaxe daquela época. As mulleres andaban na procura do seu lugar na sociedade, mais a incorporación aos espazos públicos e o acceso ás universidades producíronse moi a modinha, porque o androcentrismo, isto é, o home como centro, como medida de todas as cousas, seguía a acampar por todas partes. E isto explica tamén a escasa presenza feminina na Universidade de Santiago. As orlas de Medicina e Farmacia do ano 1925, cando Carmiña estaba cursando terceiro de Filosofía e Letras, dá unha idea de que esta situación era así realmente. Confirma esta excepcionalidade que estou falando. Na de Medicina hai unha muller entre 43 médicos. Na de Farmacia hai outra farmacéutica entre 39 compañeros. Como o Seminario de Estudos Galegos foi unha entidade ligada á Universidade de Santiago, é doado comprender que a súa presenza fose testemunhada, porque das poucas que pisaron os claustros universitarios, só algunhas ingresaron naquela entidade, no Seminario. Sierra entrou uns días despois de constituirse. Feito singular, que unha moza de 17 anos que cursaba entón segundo de carreira entrase naquela entidade centrada na realidade galega, dedicada á investigación, entidade na que partilhou traballos e ideas con compañeros da súa xeración, mas tamén con homes que duplicaban e triplicaban a súa idade.
Por exemplo, os dous presidentes da entidade, Cotarelo Valledor, que era tamén profesor seu de literatura, na carreira de filosofía e letras, levaba 27 anos. E Cabeza de León levaba 42 anos. Neste sentido, Carmiña foi unha pioneira. Chegarían despois algunhas máis, realmente moi poucas. Aquí aparecen algunhas de 3, nem sequera temos o nome. Son escasas as fontes documentais sobre aquela etapa inicial nos seminarios dos galegos e tampouco os compañeiros que publicaron memorias citadas. Tampouco as citaron. Sí, citaron a outros seminaristas, pero non a elas. Mas sí constatei, e así se reflicte na obra, a súa presencia en actividades da entidade nas sesións semanais e de eventos. O que se recreei unha referencia sobre o seu comportamento idiomático e da miña universidade nos anos 20, Filgueira Valverde, o seu autor, situou a influencia, a influencia do teatro, as lecturas e as conferencias tiveron, cito, no anovamento do uso da fala na conversa, sobre todo entre as mociñas figalgas, de tal xeito que ainda lembramos os nomes das que eran louvadas por atreverse a responder na fala dos probes e dos eruditos, escribiu o Pontevedrés. Entre aquelas mociñas figalgas, que falaban o galego, estaba Carmiña, que tamén fixo parte dun grupo de teatro que se chamaba Cadro Universidade, co que representou a peza lúdica de Cotarelo Valledor. Recén licenciada en Filosofía e Letras, con 20 anos de idade, unha bagaxe considerable de lecturas e coñecementos adquiridos no instituto e na universidade, un compromiso coa lingua e coa cultura de noso, con ansia de aprender máis, acariñaba a idea de preparar o seu futuro profesional polo camiño da docencia. E marchou a Madrid a preparar oposicións. Primeiro na residencia de señoritas dirixida por María de Mael e despois en pisos con compañeras adquiriu un perfil de muller libre, profesional e independente, inmersa en actividades culturais e con inquedanzas políticas. Ali viviu con alegría a chegada da República con amizades que foron moi importantes na súa vida e que despois habían de aparecer nas actas do seu Consello de Guerra. Aquí temos, por exemplo, algunhas daquelas amizades, Dolores Ibarri, e a dereita, Carmen Caamaño, unha muller moi importante, que estivo en cargos dirixentes da Federación de Universidade Escolar, foi a primeira gobernadora de Cuenca, e abaixo o que sería o seu compañeiro de vida, tamén inmerso na actividade política, Carlos Díaz Rodríguez. Foi neses anos onde se puxo de manifesto o compromiso político no que tamén foi unha pioneira. É sabido que a República trouxe moitos avances e melloras para as mulleres, mais a participación política tardou en chegar, e Carmiña foi unha das poucas militantes do Partido Comunista. Ser docente de literatura era unha das súas aspiracións, e foi, mentres puido, exerceu a docencia como catedrática de literatura en institutos andaluces, en Ciudad Real e no Instituto Obreiro de Madrid. Igual que o seu compañeiro, catedrático de xeografía, nos mesmos centros que era. A guerra incivil arrasou como un furacán coa trayectoria de homens e mulleres por pensar en diferente, por defender a República. A parella non se someteu ao expediente de depuración e marchou, escapou un salvoconduto a Pontecesures. Viría despois case 7 anos no lugar de nacenza de Pontecesures, na moderna e ambiciosa explotación agraria que montou o matrimonio con axuda familiar porque les quedaran sen salario. A granxa María Dolores, que en algúns aspectos coincidía coas directrices da visión biolóxica de Galicia. Foi unha experiencia enriquecedora por Pinares, a 2-3 kilómetros de Pontecesures. A María, Carmiña, o seu nome Carlos, a nena, a súa primeira filla que nacera en 1935 e pasou a etapa da guerra coa nai de Carmiña, e un nene que naceu no 42. Montaron aquela granxa onde había vacas, porcos, galiñas,
gansos, parulos, colmeas. De feito, aquela experiencia serviríalles no exilio para traballar en explotacións do mesmo estilo. A atención á granxa compaxinaron unha intensa actividade política clandestina, na que Carlos e Carmiña foron figuras decisivas, xunto a persoas moi coñecidas, non só de Pontecesures, senón a nivel galego. O grau de implicación de Carmiña foi moi forte, por militantes galegos e dirixentes desplazados desde Madrid montaron unha rede que colaborou coa guerrilla antifranquista na época, sobre todo coa cuarta agrupación, na época que estaba dirixida polo guerrilleiro Manuel Ponte Pedreira, para levar a cabo a chamada Operación Termópilas, que no libro está descrita con todo detalle, con nomes e datas. A Operación Termópilas consistía en matar o dictador no mes de xullo, cando ia a Compostela, no camiño de volta, a Coruña, a medidas que estaban facendo. Foi unha operación que finalmente non se levou a terra porque había moitísima vixilancia. Esta foto daquela etapa é na granxa de Cortinares. Tras a súa detección e o Consello de Guerra, pasou 3 anos no parque de Ventas, onde, curiosamente, desenvolveu unha intensa actividade política que tamén sinalou aquí, porque xa non estaba dirigida por as monxas, que había funcionarios. Estaban perfectamente organizadas nas diferentes galerías, ela dirixía un xornal, formaba as xente nova que chegaba e posteriormente partiu ao exilio. Todo o período de Madrid, Andalucía, Pontecesures e Ventas está relatado con vagar en 3 extensos capítulos nos que incorporou valiosos documentos totalmente desconhecidos. Na parte dedicada ao exilio están os traballos e os días da parella Díaz Sierra. Traballos diversos. Carmiña traballou como dependenta nunha librería italiana, traballou nunha moblaría, o seu goce tamén, como dependenta, unha caixa, nunha granxa, a Granxa do Artide, tiñan experiencia de Cortinares, e finalmente montaron unha librería ela e o seu nome, até a xubilación. Tamén incorporou a parte máis humana neste último capítulo, o de vir de 2 exiliados que tiveron que recomezar a vida e onde foron nacendo as seguintes xeracións, que senten paixón polos avós e polos bisavós. E non esquezo a conexión espiritual que a mantivo unida de por vida á súa terra. A pesar de se sentir ben en Caracas, onde tiña a vida e a familia, Galiza ocupou sempre o seu pensamento. Aquí aparece coas 2 nenas que foron as miñas informantes en unha foto de comezos dos 60. Só viaxou unha vez tras a morte do dictador e nunca máis volveu porque todo era diferente, morreran os pais. Tivo como unha sensación de extrañamento e, a fin de contas, ela era Carmiña La Roja, como era coñecida por parte da familia. En Venezuela estaba a familia que formou e tiña tamén un irmán. Ali morreu en 1996, entre o cariño familiar, a cesureña que atravesou o século XX e cuxa trayectoria non deixa indiferente a ninguén, que aparece co seu nome nos últimos anos de vida. Estas notas que fomos deixando están desenvolvidas coa amplitude necesaria e contextualizadas neste ensaio saído do Prelo hai 6 meses. As persoas que escribimos libros, sobre todo as que facemos en galego, precisamos primeiro de editores ou editoras que apoian os nosos textos, de libreiros e libreiras, do público lector, dos medios de comunicación que dan conta da súa saída ao mundo. O libro galego precisa tamén de apoio institucional, que non ten. E tamén precisamos de actos como este. Eu quero agradecer a memoria histórica de Celanova a posibilidade que me brinda para poder achegar a miña sierra ao público. Non esquezo o editor Enrique Alvarellos que fixo posible a materialización deste ensayo e entregounos esta edición con páxinas oxigenadas. Chama el páxinas oxigenadas de acerto, páxinas que se agradecen cando lemos, porque
apenas teñen notas, e teñen o interlineado suficiente, e letra non pequeniña, páxinas que conteñen alrededor de 100 imaxes e documentos que o enriquecen. 2 apuntes máis. As emocións, os afectos, fan parte ben importante das nosas vidas. Non me resisto a trasladar a función terapéutica que tivo o libro cando chegou a Caracas. Así me definiron as netas a relación que ten a súa nai, que vemos aquí en imaxe, María Dolores Díaz Sierra, a relación que ten a súa nai co libro, que definiron como terapéutica. A filla de Camiña cumpriu 89 anos a comezos de xaneiro, ten a memoria danada a do presente, non a do pasado. E desde que chegou ás súas mans, mirou-no, colleu-no, volveu a coller, amenceu algúns días con el nas mans, viu unha e outra vez as imaxes e lembrou unha serie de feitos dos anos que pasou coa aboa en Pontecesures. Mais recente é a mensaxe que me fixo chegar a familia desde Caracas, ao comezo deste ano. Cito: facendo balance do 2023, todos concluímos que o libro sobre Má, chamabanlle Má, e ao avó chamabanlle Pá, marcounos o ano e deu-nos a maior alegría e orgullo. Así que xa sabes que fuches a responsable da nosa maior felicidade. E o segundo apunto, o que finalizo, remóveme por dentro, realmente. Cando hai tanta xente galega que di non saber falar a lingua de noso, as dúas netas leron o libro sen problemas, ainda que se les escapou unha palabra, pero entendían polo contexto. Porque, como me contaron, o galego estivo presente nas súas vidas desde nenas, de tal forma que, cando ian ao colegio e utilizaban termos galegos, colo, pecha a porta, as outras nenas ficaban extrañadas. Tamén cantaban desde pequenas cancións galegas como Undiñas Venes, que se ensinara a aboa. A aboa Carmiña, o nome con que era coñecida, co que asinaba, vemos na capa, na foto do que aparece na capa, e o nome que quise utilizar neste libro, que foi o meu contributo ao centenario do Seminario de Estudos Galegos. Carmiña amaba a lingua galega, amaba a súa terra, e a ela quixo volver, e así o deixou indicado. Volveu, mas non en vida. O seu fillo trouxo as cinzas desde Caracas e espaixeunas no río dos seus amores, o río Mira. Velaí a nosa Carmiña Sierra. Moi ben. Agora, toca interrogatorio. Trouxe aquí algunha obra, xa lle dixen que a vez se deixaba de facer expresar, pero eu referíame ao peso, non? Evidentemente un tipo moito máis lixeiro. Si que nos fai caso, e Alvarez ten razón que lle fai unha edición moi agradable e lexible. Un dos primeiros libros que eu tive de alguna manera foi este, o Dicionario de Mulleres Galegas. E neste dicionario hai unha entradiña que tiña marcado e que di isto: Sierra Carmen, actriz, pertenceu ao cadro dramático Universidade de Santiago de Compostela. Hai constancia da súa participación en Lubicán, de Cotarero Vallador, con dirección artística do pintor Mariano Tito Vázquez. Este grupo levou ao palco gracias da primeira época de Cotarero Vallador, o seu inspirador e sección de director escenógrafo do 22 ou 34. Espero que sabías en 2007 de Carmen Sierra, nada máis. E de aí, aquí, eu creo que hai toda unha trayectoria, toda unha dedicación e eu creo que tamén unha aprendizaje de como investigar e como buscar, non? Porque, bueno, aí é o que empecé escutando, non? Que eu creo que aquí hai un vaciado de bibliotecas, moitas veces, non? E despois evoluímos a outra maneira tamén de completar ese vacío de bibliotecas, non? Que es esto de Xaxis? A ver, sí, efectivamente. Hai moito traballo detrás porque eu teño unha idea clarísima e é que a obra sobre as mulleres é sempre obra aberta. Ou seja,
nunca hai que deixar finalizada esa investigación. Eu volvo unha e outra vez, non só as hemerotecas, senón a outra serie de fontes. Eu fui a registros, fui a notarías. Bueno, a hemeroteca é a fonte fundamental, cando non temos fontes escritas anteriores. E mesmo tamén acudín a fontes orais. Aquí neste caso as fontes orais foron decisivas, pero non sempre teño a sorte de dar as familias. Ainda que por regla estelar, como son, traballo de unha forma un pouco, diría, a ver, como case detectivesca, indo mesmo ás páxinas telefónicas, a xente telefónica a mirar para ver apelidos e chamar, mire, por favor, vostede é familia, que sexa, non? Pois non tengo nada que ver, pero moitas veces teño que ver, por lo tanto, primeiro de todo, obra aberta sobre a que hai que ir sempre volvendo. Hemerotecas moito e logo fontes familiares. Con este libro, o dicionario, estive un montón de anos. Por lo medio, metín outras cousas. Foi moi curioso porque cando me encargaron o dicionario, dixo un meu editor: Aurora, mira, poderías facer un pequeno dicionario sobre mulleres que te gasten. Poderás chegar aí a 200 ou a 300 mulleres. Creo que sí. Hai alrededor de 2000 nomes aí, pero claro, foi un traballo de moitos anos. O libro das gravilleiras, de 5 anos. O libro das clementiñas, de 4 anos. E dixe, acabouse. Nunca máis. Acabouse. O seguinte libro será unha monografía. De momento, penso seguir por aí. Que son libros, ademais, que se leen rápidos. Hai unha autora que se chama Elena Ras, que fixo un libro que se chama Como acabar coa escritura das mulleres. E o que fixo, no seu momento, o libro que vos recomendo moito, porque é unha parte moi irónico, é moi divertido. Ela analiza porque hai tan poucas mulleres escritoras, aparentemente. E o que fixo no seu momento, nos anos 80, foi estudar todas as enciclopedias, todos os dicionarios literarios do ámbito anglosaxón, da literatura inglesa. E constatou que desde que existen enciclopedias desde o século XVII, sempre as mulleres aparecen como moito un 5%. E era unha das súas teorías que estamos condenadas a ser 5% sempre das enciclopedias, porque, bueno, ela foi comprobando que iban cambiando as mulleres que se incluían no canon, pero que sempre sustituían con unha muller anterior. Nunca sustituían un home, es decir, non se eliminaba un do canon para colocar unha muller. Entón, por iso nunca, en muitos libros que ela estudara, pasábamos as mulleres entre o 5 e o 8%. Mais do 8% era non encontrar en ninguna obra, destas así de referencia nas que se falaba de persoas de tal. Entón, claro, a mí a reflexión é que crees que, por exemplo, un traballo como este fixo algo de media en que hoxe en día mellor aparezan máis mulleres ou menos no canon galego, ou que crees que temos que seguir sachando porque non hai maneira? A ver, seguir sachando é que seguir sempre sachando. Pero vamos a ver, cando eu comecei con este dicionario, mirei enciclopedias, había moi poucas mulleres, mirei historias locais, as fontes foron diversas, até curioso. Un día fui a Vila García porque tiña que consultar Galicia Nueva, porque ali sabía que había algunhas cousas que andaba detrás delas, e mentres me traían as cousas había ali unha mesa con prospectos e cousas, e de repente vexo un folleto das festas de 1946. E puxen así totalmente a follear, e de repente vexo a foto, unha foto que andaba detrás eu dela, a foto de Matilde Vázquez, unha cantante lírica. Se mira ti por onde... Ou seja, que con isto fume os anos. 5%. 5%, claro. Entón, eu tiña un problema, que criterios sigo? Entón, os criterios realmente foron un pouco eclécticos. Eu fui tirando por onde podía e adoptei unha decisión que penso que foi acertada. Penso que foi acertada porque a partir das leis do dicionario houve moitos traballos locais, moitos,
traballos locais que seguiron o mesmo criterio. Isto é, non é un dicionario elitista, é un dicionario que aparece mulleres importantísimas. Aparece a de Castro, Concepción Arenal, Carla Bazán, que se pensaba sempre anos atrás que eran as tres únicas mulleres que houve no século XIX. Están así, de mulleres no XIX. Pero non metín só as escritoras, as pintoras, as dedicadas á música, senón que metín as mulleres que tiñan actividades importantes en oficios, as redeiras, as parteiras, as tecedeiras, mulleres de todos os ámbitos, que fixeron contributos importantes á sociedade do seu tempo e moitas veces tamén á economía familiar e á da sociedade en que estaban inmersas. Por lo tanto, aquí, bueno, aparecen cantidad de mulleres, como digo, de todos os ámbitos. E tivo certo éxito ese criterio, porque houve moitos traballos, pero claro, hai que seguir traballando. Humildemente, algo conseguimos con achegar todas estas mulleres, igual que fixeron outras mulleres. Bueno, outras moitas. Non demasiadas, porque curiosamente as que traballamos en investigacións de xénero non somos demasiadas, como hai que decirlo. Eu, bueno, teño entendido que moitas veces isto era como unha especie de base a partir de onde traballar novas chegas, novas búsquedas, ou completar, non? E, bueno, non só por outra parte, senón para tamén por moitas outras que vienen detrás. Porque, bueno, na miña casa é un libro de consulta. Eu teño unha irmá, bueno, historiadora tamén, e o dicionario das mulleres, antes de facer calquera cousa, vou mirar o dicionario da autora que se está. É así, Carmelina, outra Carmela. O que me vou encontrar esta Semana Santa, ditos ese de paso. Estamos en un espazo que leva de Berenguer. Sí, Luara. Que é unha señora, Luara. Sí, tamén está aí. Cala por aquí, vamos cala. Sí. Estaba aí buscando por ela. Voume ir aquí a Biblia. Vale? Creo que tamén na consideración das mulleres, por exemplo, no campo da memoria histórica, hai bueno, eu creo que tamén non é unha consideración só de que non tiveran espazo, non foran vistas, non foran tal, senón que non se valoraban todo tipo de valor, de situacións, non? Eu traíamos, non sei se vos molesta que vos leo un poema. Buena historia. Para nada. Quería traer a lista, teño buscado. É de Isla Simposca, non sei se coñecedes esta poeta. Se non a coñecedes, eu recomendo vela moito. É que edicións positivas, eu busquei o libro na casa que non encontrei, eu sempre o leo de internet en castelán, pero edicións positivas ten editado unha antología de poesía de versos explosivos de Isla Simposca, levou o premio Nobel, para mí é unha poeta maravillosa. E ten este poema, que eu creo que introduce ben o que quero que falemos, que se titula Despois de cada guerra. E di así: después de cada guerra, alguien tiene que limpiar. Nos van a ordenar solas las cosas, digo yo. Alguien debe echar los escombros a la cuneta para que puedan pasar los carros llenos de cadáveres. Alguien debe meterse entre el barro, las cenizas, los muelles de los sofás, las astillas de cristal y los trapos sangrientos. Alguien tiene que arrastrar una viga para apuntalar un muro. Alguien pone un vidrio en la ventana y la puerta en sus goznes. Esto de fotogénico tiene poco y requiere años. Todas las cámaras se han ido ya a otra guerra, a reconstruir puentes y estaciones de nuevo. Las máquinas quedarán hechas jirones de tanto demandarse. Alguien con la espada en las manos recordará todavía cómo fue. Alguien escuchará asintiendo con la cabeza en su sitio, pero su alrededor empezará a ver algunos a quienes les aburrirá. Todavía habrá quien a veces se encuentre entre hierbajos, argumentos mordidos por la cumbre y los lleve al montón de la basura. Aquellos que sabían de que iba aquí la cosa tendrán que dejar su lugar a los que saben poco, y menos que poco, e incluso prácticamente nada. En la hierba que cubra causas y consecuencias, seguro que habrá alguien tumbado, con una espiga entre los dientes, mirando las nubes. Pero a mí eso de después de cada guerra, alguien tiene que limpiar. Creo que no es solo después de cada guerra, es también durante. ¿No? Durante cada guerra
durante cada dictadura e cada posguerra. E creo que hai unha cuestión que ti aquí colocas en mulleres na guerrilla antifranquista galega, que é poñer en valor certos traballos que non son éticos, porque creo que estábamos contaminadas pola época, la Ilíada, e esquecemos o doméstico da Odisea. E entón creo que hai un traballo brutal en mulleres na guerrilla antifranquista galega de colocar en riba da mesa as guerrillas da Chaira e explicar claramente cal era o labor e o valor desas mulleres, independentemente de que levasen pistola. Entón, a mí me gustaría que frases un pouco disso. Sí, o labor foi fundamental. Son as mulleres que Fernanda Romeu, cando se refere a elas, de que foron o eixo invisible do acontecemento histórico. É verdade. Foron fundamentais, e isto dito non por mí, que podía dicilo despois de estar 4 anos investigando. Isto dito polos propios guerrilleiros, dito por Camilo de Dios, no documental As Silenciadas, que está inspirado no libro, os 6 capítulos que aparecen aí, dito por Francisco Martínez, Kiko, dito por Francisco Rey Galvís, ao que entrevistei na Habana, en 2008, dito por persoas que sabían cal foi o seu labor. Dicía Camilo de Dios, di Camilo de Dios no documental, o labor das mulleres foi máis importante que os homens, porque os homens, di el, levantábanse pola mañá, collían a súa xunta e ian traballar, e elas son as que estaban con nós constantemente e son as que padeceron realmente moitísimo, porque cando estaban queimadas as casas onde habían os guerrilleiros, elas comenzaban a ser perseguidas e algunhas realmente pasaban moi mal. Algunhas foron fusiladas, outras encarceladas, outras torturadas, que o labor das mulleres da Chaira, porque no monte houve poucas, nas clandestinidades houve poucas, porque naquel momento, na década dos 40, a discriminación de xénero existía tamén na esquerda, e tamén na guerrilla, evidentemente. E só subían ao monte, o monte que podía ser un refugio feito nunha casa, só pasaba na clandestinidade, digamos, cando xa estaban moi vixiadas e corrían moito perigo. Xa que sí que foi fundamental. Justamente, dúas das mulleres que citas ti en Seike, están aquí, neste libro maravilloso, que se chama Seike, que recomendo a quen non lo lese, que o lea, que é unha maravilla, cita Susana a dúas mulleres, a Chelo e a Carmen Rodríguez Nogueira. Carmen Rodríguez Nogueira, que foi justamente guerrilleira da Chaira. E as torturas horrorosas que lle fixeron aquela muller na cárcere de Quiroga, que era unha auténtica inquisición, arrancaron as uñas, plantaron de lume nas axilas, na vaxina, no cabelo, unha muller que quedou traumatizada, ela, a súa filla e as súas netas. Porque realmente todos estes traumas, segundo a psicanalista Ramiñado, chegan á terceira xeración. Bueno, que nos contaras, que muller está a guerrilla antifranquista, non sei se lo contaste, sobre Unía das Galegas, bueno, non sei se o sabedes, pero Aurora Marco é a nosa señora das letras ano 2023. Entón, bueno, pois, o día que fixemos a rodaría, porque foi un deses días para nos contaras que cando empezaches o libro das mulleres, tiñas non dúas, tiñas unha carta, me parece. Cando comecei o libro das mulleres, realmente non pensaba, a miña idea era moitísimo menos ambiciosa que o que despois fixen. Eu, cando fixen o dicionario, como fui metendo mulleres de todos os ámbitos, metí tamén as que tiñen actividade política e sindical. E resulta que as guerrilleiras apenas vi nada. Aparecía algo de Enriqueta Otero Blanco, María Dolores, aparecía algo de Josefa Gallego Abeledo, e pouca cousa máis. Entón eu pensei facer un traballo sobre dúas familias, unha familia de Bucardos, que foi justamente a familia Gallego Abeledo, que tamén aparece no documental, que foi justamente onde comecei a investigación, que eran 7 membros, todos colaboradores da guerrilla, con guerrilleiras da Chaira, do Monte, e logo pensaba facer a familia de Soulecinte.
de Chelo Rodríguez López, que eran outros 7 membros da familia. Fusilaron os pais, fusilaron 4 irmáns, e só quedaron vivos un irmán en Ponferrada, que tamén era enlace, tamén colaboraba coa guerrilla, e as 2 mulleres que tiveron que marchar ao exilio. O que pasa que foi a comezar a tirar do fío, comecei a turnar do fío, e unhas levaronme a outras, porque cando estaban en lugares decían: mira, tens que ir a entrevistar a tal persoa en Cabanas, porque ali a colleron tal. Despois, cando fomos a Francia por a Ilha Rey para comezar a investigar sobre a familia Rodríguez López, Chelo vivía desde 1949 en Ilha Rey. Entón, en xullo de 2006, fomos ali a estar con ela, e dicía: sí, cando volvades tes que ir a tal sitio, a Correxais, e ali entrevistar. Entón, foi comezar a turnar o fío, unhas levaron os outros, e logo a outros sitios, que tiñamos idea, por exemplo, en tal lugar, en Montecelo, ao lado de Monforte, houbera un combate onde mataran a varias persoas, entre elas 2 mulleres. Bueno, pois ali fomos. Ali fomos sen coñecer a ninguén, e así, en diferentes lugares, cando non tiñamos unha terceira persoa que nos indicase ou alguén coñecido, pois íamos e facíamos que podíamos, que hai moitas anécdotas que algún día debería facer unha anécdota de todos, sí, un anecdotario, porque foron anécdotas, algunhas moi... Só conto unha. Chegamos ao Ourol, e ali mataran a 2 guerrilleiras no monte, nunha cabana. Claro, unha era de Ourol, nós non sabíamos nada. Eu tiña un nome que se chamaba Atián do Medio, unha leña. Entón, de repente, bueno, caramos, o que lle chaman o tontón, non? Para ir por aí, seguir. Chegamos a un lugar e vemos un matrimonio xa de idade. Entón, achegámonos, abrir a ventanilla e preguntei ao señor: mire, señor, por aquí estará isto aquí anda baixo, por onde se vai aquí ando medio? Entón, a señora escontou e dixo: para que quere eso? Non, é que aí houve un combate e mataron algunhas persoas. Entón, a señora escoitou e dixo: ti non sabes nada, ti non sabes nada. Pero o señor foi amabilísimo, montou con nos no coche, colleu un fouciño para rozar, e subiu ali e había uns fiellos que tapaban unha casa que estaba en ruínas onde mataran a aquelas mulleres. Comezou a rozar os fiellos. Bueno, pidemos recuperar, e como eso, outras cousinas. E aí é onde entramos na parte onde xa ao falar do libro de Xero xa queda clarín, non? Que para mí hai unha nova actitude metodolóxica de traballo, que eu creo que por iso que é onde saen estes libros, non? Que eu creo que empezou forte aquí, as mulleres na guerrilla antifranquista, e despois xa seguiu co libro de Irmandiñas e cos seguintes que foches facendo, que é o de sair do arquivo. É dicir, o arquivo é básico, non? Pero, bueno, eu creo que descubres o que é falar para xente e entrevistar persoas e ir a buscar das persoas para que conten, non? Porque ao final, bueno, a mí pasaba tamén na construcción do xeite, non? Hai unha frase que apuntei do documental do Jabonero, do diario dele, que el di que está tranquilo porque el tiempo lo aclarará todo. E acórdame tamén, que por eso me leo tamén do xeite, a home de Ponteareas, o que está o libro en Xerais, as memorias de... Bueno, non me sale, pero un republicano. De Ponteareas? Sí, na Gran Xelareas, porque as memorias publicadas de diciendo caso... As de González Freso. Que ele tamén, a unha das cosas que me chamaba de as memorias, claro, tivo que escapar para o monte, esconderse, e despois, bueno, encontrarme e a justiciar. Pero en as memorias que deixou escritas, que iba escrito normalmente nun papel, foi anotado os nomes das persoas responsables da súa fuxida. E por tiña anotado de non pasa nada, cando isto pase, farse justicia e estas persoas pagarán, porque fuxeron, que nunca pagaron. E a mí isto, non? O de el tiempo lo aclarará todo. Unha das cosas que eu descubrí, pois é
investigando para escribir o sei que era que o tempo non aclara nada, non? Porque os artigos ou non poñen todo, ou faltan cousas, ou están limpados, ou tal. Entón, aí o único que nos queda é a oralidade, non? Pero a realidade está mal vista no mundo da historia. E eu creo que un dos grandes acertos teus como investigadora é pasar esa idea de que a oralidade está mal vista, que é mentireira, que é falsa, porque é parcial, e ir entrevistar as persoas. Eu acredito moitísimo, moitísimo nas fontes orais, moitísimo. No caso das guerrilleiras, non había, como no caso dos guerrilleiros, monografías, artigos, por esa idea tan tradicional de que as mulleres foran o que foran na guerrilla, que foran as amantes dos guerrilleiros, as queridas dos guerrilleiros, o que aparece nas causas. Por lo tanto, tiña que tirar da memoria oral. E, curiosamente, cando fomos facer as entrevistas para o libro, e despois volvimos con o noso fillo para facer o documental dos 6 capítulos, curiosamente, as persoas contaron exactamente igual todo, porque o tiñan aquí grabado. E Chelo, a ver que falaba con ela, volvían a repetir exactamente as mesmas palabras, tiñan todo tan aquí metido na súa cabeza. Eu pensei, se non o fago a través de fontes orais, e que a xente non acredita, moita xente no mundo, moita xente non acredita nas fontes orais porque hai moita non, que hai subjetividade, e entón a xente conta o que máis interesa, igual a subjetividade ou peor hai nas causas dos consellos de guerra. Cuidado, eu utilicei algunhas causas, pero digo para que utilicei. Foronme moi proventosas, por exemplo, para datos de tipo biográfico. Por exemplo, tal persoa, tal guerrilleira, foi tal sitio, tiña tantos anos, os cargos que tiña, tal, pero non esquezamos que esas causas dos consellos de guerra están feitas polos vencedores. Por lo tanto, aí tamén hai moitísimas subjetividades. En algúns casos, antes de facer este libro, fixera tamén un de memoria histórica que era o asasinato dun líder obreiro socialista de Pontevedra, Ramiro Paz Carvajal, e curiosamente, vendo cando o mataron, o 12 de novembro, a varias persoas en Pontevedra, un deles era o tipógrafo, Ramiro Paz Carvajal, curiosamente, vi información onde aparecía o atestado en noticias que despois estaban na causa o día anterior, ou seja, explícome, se por exemplo, día, hoxe ás 3 da tarde comenzará o xuizo contra tal. E ao día seguinte xa aparecían noticias de que xa finalizara todo, de que xa os mataran, ou seja, dos atestados, que indican con isto, os atestados, e moitas noticias que aparecen nas causas de guerra xa estaban feitos. E a nos fusilar xa estaba todo feito. Por lo tanto, se hai susceptibilidade nas fontes orais, desde logo, hai tamén moita susceptibilidade nas causas dos consellos de guerra, insisto, feitas por vencedoras. Así que eu correi por aí e creo que, que todo o que contaron as familias que quedaron eternamente agradecidas por poder tirar do esquecemento, estaban ali ocultas aquelas persoas, por poder tirar do esquecemento que fixera a súa irmán, a súa avoa, a súa nai, ou xentes que coñecían, porque militaban na mesma organización. Eu defendo a votar das fontes orais. Utilizo. Claro, os utilizos É base de traballo, muitas veces. Eu, evidentemente, contrastadas con fontes artísticas, ao final, eu creo que para coñecer a cuestión toda da represión da guerra, é probablemente o que nos quede. E sabendo además que agora mesmo xa prácticamente non quedan vítimas directas, que xa son herdeiras de vítimas, non sei, nunca se testean xeracións. Pero pouco máis nos queda para poder chegar, non? E que ademais o que se comentei antes, elas non estaban nas fontes escritas. Xa, temos sobre a guerrilla, vou contar aquí unha cousa que parece chiste, pero é moi triste. No ano 2009 e 2010, fomos a un congreso, fomos o meu home, e
e o fillo de Ramiro Paz, que fusilaron, e con nós fomos a un congreso sobre a guerrilla que había en Cuenca, nun lugar, non exactamente Cuenca, nun pobo de Cuenca, en Santa Cruz de Molla. Santa Cruz de Molla, que é un lugar onde se agachaban por os montes moitos guerrilleiros da ocupación do Levante. Entón había ali unha persoa que era especialista na guerrilla galega, non é galega, non é galega, especialista, estou comunicando que era galega. Pero é así, pero é realidade. Tiña o programa adiante. E aparecía ali o nome o título da miña conferencia. Entón mirando, estábamos xantando, e entón mirando para o programa dixo: ai, agora mato, e de que vas falar? Porque eu decía, as mulleres na guerrilla franquista galega, ou un título que era para falar especificamente sobre mulleres. E entón me pregunta, con ironía, e de que vas falar? Como que non existían Mulleres na guerrilla. porque só pensaba que a carta de natureza dos guerrilleiros era, o que daba a carta de natureza dos guerrilleiros eran os combates. A parte de pistola, e as mulleres, como eran consideradas, así, as queridas, as amantes dos guerrilleiros, as que lle facían a comida, elas atendían a logística, a intendencia, efectivamente, daban avisos, comunicaban onde daba a Garda Civil, algunhas como Chelo intentaron meter armas no cárcere de Ourense desmontadas no colchón, que foi descoberto, é dicir, que facían un labor impresionante. Enlazaban con outras compañeiras, avisaban xa dixen antes por onde daba a Garda Civil, uns traballos importantes, proporcionaban alimentos, roupa, medicinas, un traballo que, bueno, pois, así me dixo, con ironía. Dixo, é que vas falar? Bueno, eu quedei, non sei se contestaron, supoño que lle contestaría, supoño que lle contestaría, o igual non, mas quedei tan parado, como que la pregunta. E despois, pois, no ano 16, fixemos un centenario, supoño que un centenario. Eu lembro de ter feito neste centenario, bueno, ter encargado a ler uns textos sobre mulleres nas irmandades, que fixeron uns poemillas, bueno, vai ter que fora a xuntaria de Santiago, e que recurrido ao dicionario. Se eu fui un dicionario con mulleres galegas a buscar mulleres irmandadas, non? E fixeran uns poucos textos con algunhas das cousas que aparecen aquí. Pero sí que me quedaron con isto de poucas me parece, non? E que raro, unhas chamadas. Pero porque foi algo que tamén te molestou a ti ou que incomodou a ti ese centenario, non? Xusto. No centenario houve no Museo do Pobo Galego houve un simposio, un congreso sobre as irmandades. Eu dixo, bueno, terei que buscar xente nova, porque no dicionario non teño pouquillas e moi pouca información, como a de Carmilla, por exemplo, que eran 5 ou 6 líneas. Entón, tive moita sorte porque dei con 2 mulleres novas das que ninguén falara nunca na vida, tamén a través de fontes orales. Din con 2 netas na Coruña, un neto tamén na Coruña, de 2 coruñeses. E chegou o centenario, houve unha programación moi completa, exposicións, roteiros, simposios, traballos, revistas, monográficos e tal. E as mulleres realmente eran unha excepción. As que aparecían eran das que xa sabíamos de sempre. Amparo López Chan, Elvira Bau, María Miramontes, así, pouquiñas. Entón, comecei, veña, 4 anos. Porque comecei no 2016 e publiquei no ano 20, o ano da pandemia, e bueno, e aparecen pois un montón de irmandiñas, porque claro, eran as que se relacionaban cos coros, co teatro, as mulleres do seminario, as mulleres do Partido Galeguista, as propias irmandiñas que se afiliaron en 1916, cando se fundaron. Bueno, e así naceu este libro que me deu moita satisfacción. Bueno, ya de todos me deron satisfaccións. E agora está me dando moitas satisfaccións o libro de Carmilla, sobre todo, pois por iso que me comentaron de que a nai estaba entusiasmada mirando o libro, a filla, non a nai, a filla estaba entusiasmada
fontes orais e fontes documentais, de revisar outra vez en biblioteca, buscar artigos, prensa e tal e cual. Hai un momento no que falas do silenciamento contemporáneo. É dicir, non é, como decía Joana Ras, de que no momento de facer historia se olvide que houve mulleres, sino que os propios compañeros estén a memoria, que decían que pasaba as guerrilleras. E neste caso, aparte, había unha cita dun programa no que, pois, é un acto no que falaron galegas dun discurso e que en ningún momento, o día seguinte en prensa, se di o nome de la bella señorita que dá o discurso. E noutro acto, no que tamén o discurso prepararon elas, porque eran as da Coruña, que prepararon un discurso e no último momento le un seno. Entón, claro, a recensión é fulanito no discurso, cando o discurso máis era elaborado por elas. Entón, claro, porque tamén é moi interesante esta idea, porque moitas veces se ve que no final de historia, bueno, mulleres son, estiveron aí, pero claro, pasou o tempo foron esquecidas. E aquí dixes moi claro que non, que é contemporáneo, son os propios compañeros de época os que fan que non aparecen ou non aparezamos. Bueno, é o que sempre pasando na contemporaneidade, non? E quería que comentaras así. Curiosamente, cando se constituíron as mulleres, fundaron as Irmandades maio do 16, elas constituíronse como grupo na Coruña, o único grupo que tivo existencia, porque as mulleres da Estrada e as mulleres de Betanzos tiveron interese en formar un grupo feminino, non conseguiron. E até 1933 houve que agardar a que se formase o segundo grupo, que foi justamente en Ourense, o grupo feminino do Partido Galeguista de Ourense. Pois, estas mulleres, cando se constituíron, foi o presidente, aparecía presidenta, conciliaria, secretaria, tesoureira, vogais, e que falou foi o presidente da Irmandade da Fala da Coruña, que naquele momento era Peñanova. E recibiron unha adhesión de moitísimas mulleres, e que o lema foi tamén un home, de tal xeito que elas estaban ali un pouco como convidadas de pedra. E logo, por exemplo, cando ían dar mítins, houve en Santiago un mítin importante, un mítin no que falara Vilar Ponte e Elvira Abao Maceiras, que debía de ser prácticamente o seu primeiro mítin. Bueno, pois as recensións e as referencias a ese acto era a reproducción do discurso de Vilar Ponte e o de Elvira Abao, nada, ni siquiera sabíamos, despois eu soubeno por outras achegas, por outras búsquedas, que fora ela, ni siquiera din nada. Ou cando, por exemplo, traballaban no teatro, onde representouse na Coruña a obra Amante Santiña, nos papéis masculinos, tal persoal, Osorio, Fernando Osorio, estivo soberbio de dicción e tal. Van citando todos os nomes dos actores, as mulleres, a que facía de María Mariquiña, fixo unha representación extraordinaria. E a que representou a María Isabela foi tamén unha dicción moi boa, unha actriz boísima. E que era? Non sabemos. É dicir, que había un ocultamento tamén e unha invisibilidade, menos mal que despois, por outras fontes, vais a saber. Pero claro, é un labor de Zaba, estar buscando un labor... Bueno, aí xa vedes, aí, con o que está contando, a meticulosidade, de ir a buscar os programas de man da obra de teatro, non sei onde, para buscar a ver se hai algún nome de muller por aí que podamos registrar. Claro, sí, claro, porque a outra cousa que tamén faz en Irmandillas, e que a mí me parece tamén ben interesante, ou ben importante, máis ben, que eu creo que, como digo eu, vas preparando o traballo para que venga. Porque unha dos proxectos que tes aí no libro das Irmandillas é dicir os nomes, ainda que non saibamos máis, non? É dicir, deixarnos cada nome que encontras, nome que consignas, ainda que non saibas nada máis. Eu, por exemplo, que son da Estrada, e hai a tentativa esa de grupo na Estrada, teño marcados os nomes das mulleres da Estrada que tes colocados aí, que non se saben máis delas, pero están aí postos para que se saiba que existiron. E tamén o purito que tamén se ve aquí de Carmiña, que tes as imaxes.
E me gustou moito a diapositiva na que colocas as fotos das que están e o lugar para a foto das que faltan. Porque tamén nas temáticas houve aí unha tentativa de buscar imaxen de todas elas, alguma fotografía, alguma representación, para dar unha cara, para que existan. Eu creo que para mí son dos detalles que me parecen importantes. Eu creo que é importante pôr rostro ás mulleres. Ainda que saibamos moi pouco delas, porque todo contribúe a darles existencia. O que non se nomea non existe. O que se nomea e ademais se ve, bueno, confirma a existencia. A máis importante, eu é que son amante das fotos en cámara e fotografía. E as fotos antigas son maravillosas. Porque hai unha pequena mandillas. Conseguí unhas fotos tan bonitas das familias. Por exemplo, lembro que en Rianxo, que foi a agrupación, en Rianxo non minto, en Asados, que é unha parroquia de Rianxo, conseguín recuperar as 27 mulleres do Partido Galeguista que había no ano 33, 27 afiliadas, que é a agrupación máis grande de toda Galicia, incluídas as cidades, e a través das familias, coa axuda dun amigo, Xesús Santos, a través das familias, foi conseguindo imaxes de todas. Pero que hai algunhas preciosísimas, imaxes antigas. Por lo tanto, si esa é unha tema que teño, a de buscar fotos até debaixo das pedras. Mira que encontrei en Vila García. Eu buscando, pero non encontrarei unha imaxe desta cantante lírica que foi tan importante. Eu fui a encontrar nun programa, xa digo, das festas de 1946, non sei como estaba ali. Entón, creo que é importante por rostro as mulleres, non pensas? Sí, claro. Me parece, por exemplo, iso que tamén deixar a constancia do oco, non? É dicir, eu creo que colocar os nomes das mulleres, que as que non sinaran este nome, ou colocar na diapositiva o dato de onde ten que ir a foto dunha muller, no fondo estamos deixando un aviso, hai que seguir, non? Hai que seguir investigando e hai que seguir buscando e queda moito traballo por facer. Justamente, no caso do ano pasado, que foi o centenario das mulleres dos galegos, bueno, pois, fun a moitos sitios falando das mulleres do seminario, que traballaran en Irmandiñas, seguín buscando máis cousas, claro. De Carmiña, por exemplo, había esa cousa que despois xa sabía máis cousas. Pero encontrei dúas mulleres da carreira de ciencias, de químicas, Dolores Salgado e Amparo Arana do Francisco. Non había forma humana de encontrar máis información de fotos. Fotos xa nada. E información moi pouca. Porque a información só conseguí, bueno, pois, que anos estudaron, onde naceran, como se integraron no seminario, que traballo presentaron para o ingreso no seminario, e pouco máis. Porque a partir da década dos 30, perdín absolutamente o seu rastro, como me pasara con Carmiña, e anos despois, igual, dentro de uns anos, atopo a familia de Dolores Salgado e Amparo Arana. Quen sabe. E nada, estamos aquí con a Carmiña, xa nos estivo contando, non? De que non vas volver a facer con libros mucho. Vas facer só libros monográficos. Tengo evidentemente un libro sobre as exiliadas. Varias. Pero non un tocho, sino, o mellor, 4 ou 5 capítulos grandes, extensos, sobre as exiliadas, que sería tamén un bo tocho, pero bueno, de entrada, tengo aí varias líneas abertas e non sei por onde continuar. Se por unha monografía ou por ese libro máis completo do exilio, en fin, xa me decía. Amoras no muro, porque na casa que vivía que estaba ao lado da estación do tren. E había un muro, como ian coller amoras, como ian ao río a bañarse. Contaba que todos, de tal forma que, cando fui a Madrid a encontrarme con a neta María Dolores, a la tía, enxín aí un montón de cintas porque eran lembranzas, porque claro, había que separar un pouquinho todo de mi padre. E ao final, que financia todo isto? Porque ti estás falando, fomos a Madrid, fomos a Elderré, fomos a Mexicano, fomos a Mexicano, que está claro, eu creo que é algo tamén importante para
decir, ao final aquí hai unha aposta persoal de tempo e dinheiro, porque quema o teu tempo e o teu dinheiro, e en realidade non hai unha aposta pública, porque isto, pois, é dicir, isto é produto do teu esforzo, do teu dinheiro e do teu tempo libre. Se non tiveras un Estado. Nunca tive unha subvención. Minto. Para ir a Francia a primeira vez, en xullo de 2006, Ano da memoria. para o ano da memoria, estaba o goberno do partido e tive unha pequena axuda para a viaxe. Por lo demais, a Francia fomos 3 ou 4 veces. O documental As Silenciadas foi unha aposta familiar. Comezou o fillo, pois íamos por todas partes, éramos un pequeno equipo, o meu home, o meu fillo, a moza do meu fillo, un amigo do meu fillo, que fixo a banda sonora, outro meu llorar. Pero eu creo que cando as cousas as faz con ilusión e con entrega, e porque crees que paga a pena facelo, porque as familias agradeceron moitísimo que se fixera iso, eu creo que a recompensa é total. Sí, Pero houve moitísimos gastos, iso é certo. Sí, pero tamén é certo que pudeses facer, pero se non tiveses o mellor, pois, o traballo que tiñas, e o tempo que tiñas, o tal e cual, isto estaba sin facer, e, por tanto, non tiñamos acceso a todas estas historias e a toda esta, xa non as historias, porque eu creo que unha cuestión de que tamén a historia persoal, da historia persoal de unha muller, senón de remover a idea, non? Neste caso, que foi a represión, que foi tal, de que só afectaba a homens, e colocar todas estas mulleres no espazo e facer reflexionar sobre as maneiras tamén de facer historia. Se non contaras con ese tempo e esa economía, isto estaba sin facer. Porque non hai unha política institucional que favorece. Aí está. A mí o que me dá pena, por exemplo, unha vez feito este traballo de tantos anos, que os libros non cheguen a máis xente, porque as tiraxes, sabemos, as tiraxes do libro galego, sabemos como son, e as que son. E entón, por exemplo, que non houvese unha reedición, e aí non ten culpa ni culpa política institucional, aí a culpa ten a editora, que non houvese unha reedición do libro das guerrilleiras, por exemplo, algo incomprensible. Porque se anotou. Sí, claro. Quero dicir, porque poder ser dicindo eso, en plan de, eu quero vender más, está agotado este libro, entón que chegase máis xente, porque xa digo, as tiraxes son moi pequenas, entón é un traballo que, bueno, que compre coñecer. Pero, en fin, vivimos onde vivimos, sabemos os gobernantes que temos, sabemos a política cultural que hai neste país noso, e, bueno, pois, se és unha persoa un pouco optimista, que se gusta o teu traballo, a mí gusta o meu traballo. Hai que partir da base. Cando me subía e pensaba, teño que seguir ocupada, porque senón, eu que me deito tan tarde, ou se non me deito tarde, hasta por la mañana xa estou desperta. Teño cuidado. Bueno, eu creo que traballo máis que cando estaba en activo, porque saio moito fora de Compostela. Pero como me gusta o que fago, ás veces estou un pouco case na casa a dicir, tens que coller a vida con máis calma, non te comprometas a tantas cousas. Pero despois a mí me gusta facer as cousas. E comprometo a ir a todas partes, porque se non vou a un sitio, se digo que non vou a un sitio, teño que dicer que non aos demais. Por tanto, hai que estudar, hai que ir a todas partes onde te chaman. Ou te retires, ou ir a todos os sitios. Sexen os sitios que sexen. Non sei se queredes facer preguntas, non nos vemos, non sei que estamos eliminadas. Se alguén quer preguntar, tenemos que se queredes vais a hacer preguntar, non teño unha pregunta máis se queredes, porque se non, damos palabras, non sei se tedes por aí. eu quero dicir unha cousinha, e é que Celanova é a primeira vez que veño ao acto. A Celanova xa estaba presente nos meus traballos, porque en concreto
no libro da guerrilla, no libro das guerrilleiras, aparecen unhas cantas mulleres, unhas cantas guerrilleiras que estiveran aquí no cárcere. Entón, moi curioso, mira, vou decir a nova, porque o cárcere estivo, en algúns momentos, estivo no mosteiro, non? Estivo no mosteiro. Pero algunhas mulleres, sobre todo ao principio, unha en concreto, que era dun lugar, dunha aldea que se chama Alixio, e que pertence ao barco de Valdeorras, dixo, sí, estive en Celanova. O que pasa que estiven nunha casa, se que ainda non habilitaran o mosteiro como cárcere, como presidio, estiven nunha casa onde abaixo estaban os homens e non estaba, que era realmente o cárcere, e nós estábamos arriba nun piso. Entón dixo, bueno, claro, aparte de ser o verte de escritores tan importantes. Houve un cárcere de mulleres previo que é donde son os actuais xulgados. Seguramente falaba dese lugar. Perdón, un momento, imos para ali, porque eu non ves nada. E iso non ve, non, porque se non se ve, é incomodísimo. Se non se ve, por lo menos... Podes entender as outras luces, non? Como? Así? Ai, agora sí, agora sí. Perdón, que houve un cárcere de mulleres que é donde son os actuais xulgados. Ali estiveron mulleres que antes de pasar ao cárcere de Bande, tamén do cárcere, estiveron aí presas. Entón, pues, bueno, tamén é un sitio por recuperar, que estamos aí traballando en investigar e documentar ese lugar para facer un lugar de memoria aí, precisamente para reconocer as mulleres que estiveron encarceladas aí. Pois igual a muller esta de Alixo, anotei aquí o nome por si me esquecía de comentar isto, a muller esta de Alixo, Ana Escudero Borrajo, justamente ela estivera, a mãe dixo así, estive no mosteiro, non, eu estive nunha casa que abaixo do bar e nós estábamos arriba no primeiro andar. Estaba na vida. E qual era aquela casa, non sei? Unha consulta só, falando do documental, é precioso, claro, o corpo que se puxo, sale unha serie de cárceles de sitios de represión e é curioso que non se cite Celanova nesa relación de cárceles e de campos de concentración. Celanova foi importantísimo, non? Sí, pero contoche, bueno, xa contaron lá no vídeo que mandou, que o traballo de fin de grado é un traballo de fin de carreira de unhas rapazas que estaban acabando a carreira ese ano. Eu lembro, por exemplo, porque nós temos a grabación da entrevista de Feciñas temos que facela dúas veces, porque a primeira quedou ben, que, por exemplo, quedábamos en función de ter material emprestado no almacén da Facultade de Audiovisuais, é dicir, a elección do documental foi moi precaria, porque foi sin orzamento e con material da facultade. Entón, eu supoño que elas piden desplazarse aos lugares que se piden desplazar, así que era todos. E xa nos que peguei pequeniño, o formato, elas querían un formato breve, de 20 minutos, media hora máximo, porque aparte elas tenían que cabeza levar aos institutos, porque elas quedaron moi chocadas, quedaron moi sorprendidas, moi chocadas coa idea de ser unhas ignorantes. Elas descubriron as mesmas como unhas ignorantes da memoria histórica, non? Porque foi cando se enteraron de que houbera os campos de concentración e que non sabían nada. Entón, elas querían era facer a veciña esta para levar por centros educativos e, claro, querían un formato que se vira para unha sesión de clase e que dera, bueno, quero dicir que é o que é, que máis se lle foi das mans cando nos entrevistaron a min e a Tino, porque non estaba previsto, é dicir, elas me iban a entrevistar a mí por Feciñas, claro, conseguiran un contacto de Tino, o sobrinho de Tino Cordal, e despois ficando xo por entrevistarnos xuntos, e claro, ao final, que o tema era campos de concentración, se foi un pouquinho, non? Así como de banda do argumento, non? Pero é por iso, mira, que probablemente non este a Celanova, porque é un traballo que se fico escolar, non? Que despois trascendeu, non? Esa escolaridade,
pero, e xa vos digo, en época de pandemia, que hasta había problemas para cambiar de provincia, é dicir, que, bueno, que a cousa era... E máis, eu creo que ainda estábamos para as restriccións, estivemos que esperar. E porque Alexandre Vila García, e o que, bueno, eu creo que sí que podemos quedar en 15 anos, por exemplo, para gravar, pero eu creo que ainda había restriccións de salto de provincia para poder moverse, é dicir, que supoño que unha das razóns é esta, bueno, podrían contar ellos, eu non sei. Pero vamos, que faltan aí espazos de memoria. É que é así porque o xerno a primeira pedriña das silenciadas foi exactamente iso. Pablo acabou a carreira de comunicación audiovisual, entón presentou 5 minutos, porque ademais de presentar os 5 minutos filmando, tiña que haber un orzamento, planificación de non sei cantos, cousa teórica. Entón presentou 5 minutos para a verdade. Despois, claro, despois xa dixo, non, hai que haber que seguir durante un ano facendo tal, pero era moi pequeno tamén, e era para o proxecto de carreira. Buenas tardes, soy Pai. Mira, en esta tarde la verdad que lo estoy pasando maravillosamente bien, pues porque tengo un montón de cosas, pero bueno, si nos importa, comento como anécdota. Primero, un primo hermano de mi madre, Damaso Carrasco, estuvo en San Simón. Segundo, mi abuelo era jefe de estación de Cesures y mi madre, poco más o menos, es de la edad de Carmina. Mi madre había nacido en el 11 y era la cuarta hija, o sea que se supone que eran contemporáneas, que habrán ido juntas a la escuela, y pues digo que he gozado un montón con la exposición que has hecho. Y después, con respecto a la historia, a que no se ha comentado en las casas, en mi casa ha sido un fusilado, el primer poeta y el primer fusilado en Orense. Mi abuela represaliada entre Bande y Celanova, 15 meses paseada y dejada tirada en la cuneta. Otro hermano de mi padre, con los nacionales, 2 días antes de terminar la guerra, cuando ya lo licenciaban, le dieron un tiro por la espalda en Valencia, porque este rojo de mierda ya no nos sirve para nada. Y un hermano de mi madre fue intercambiado con la Cruz Roja porque le iban a pasear también, estaba en Osera, en Orense, y le iban a pasear también y consiguieron que a través de la Cruz Roja lo intercambiaron y lo mandaron a un campo de concentración a Francia, del que ya no volvió porque cogió una tuberculosis, se casó allí y tal, pero vamos, no pudo volver y eso. Entonces es una historia y lo que conforme voy conociendo más la historia, comprendo más el silencio de los que lo han sufrido. Porque yo sé que mi padre adoraba a su madre y que saber las humillaciones que estaban pasando, lo mal que lo estaba pasando como ser humano y después las vejaciones tan enormes que pasaban, yo creo que les debía de causar tal horror, tal eso que serían incapaces de decírnoslo a los hijos porque él sufría muchísimo. Además era un hombre muy intimista en todos sus escritos y todo eso. Entonces, claro, todo eso tenía que ser para él un dolor enorme. Fue un hombre que a mí, yo digo que a mí la guerra civil me quitó la sonrisa de mi padre. Era un hombre que tenía un muy buen humor, muy buen carácter, pero no lo recuerdo riendo y disfrutando eso tal. Él nos enseñó a amar la vida por encima de todo, a no tener rencor y a todas estas cosas maravillosas que nos hacen un ser humano. Pero sin embargo, entre protegernos por el ambiente en el que vivíamos, y claro que con niños
se habían, o sea, las hermanas se habían matado, solo quedaba una en Orense. Nos entendió que era la protección y el dolor lo que hizo que ese silencio tan grande dentro de las familias. Y ya te digo, conforme voy conociendo más la situación y lo que me queda de vida, seguiré aprendiendo del horror que se pasó, comprendo más la situación de los que se han callado. Houve familias que quedaron marcadas por todos aqueles acontecementos tan tráxicos. E eu eso vivindo nas entrevistas. Estou absolutamente de acordo co que acabas de comentar, de que foi por protección, porque en moitos casos, cando ia falar, a nós non nos contaron nada, porque tiñan medo, era para protexernos, porque tiñan medo, efectivamente, que se eran sabedoras do que acontecera, ou que se pudese vivir da lingua, ou que se visen comprometidas de calquera outra forma. Por lo tanto, houve moita protección. No caso concreto, por exemplo, de Carmen Rodríguez Nogueira, que foi unha das historias xunto coa de Chelo, que a mí máis me impactou, porque a primeira vez que entrevistei a filla e as netas foi terrorífica. Era o 16, nunca o esquecerei, o 16 de agosto do ano 2006. Naquela nova memoria, houve un barco que foi por os portos, o barco da memoria, e un fora ao de Portosí, ao de Boiro e ao de Coruña. E estando na Coruña, no barco, falando, estaba comenzando a facer entón o libro das guerrilleiras, dixen, estou tendo moitos problemas para dar con familiares de algunhas guerrilleiras das que teño o nome. Por exemplo, houve nos Alvareiros unha muller que aparece como Carmiña no libro. Carmiña dos Alvareiros foi salvaxemente torturada no cárcere de Quiroga. Iso era o que eu tiña. Coa sorte de que, ao acabar de falar, a mesa que había ali, ven unha parella nova e dixo, Aurora, eu sou neta de Carmiña dos Alvareiros. Ai, non me digas, díxeme o teu teléfono. Collime o teléfono e dixo, entón non podo falar, non podo falar. Dixo, bueno, teño que consultarlo coa miña nai, que era a filla desta Carmiña Rodríguez Nogueira. Bueno, pois cando te chamo? Chámame mañá. Chameina e dixo, sí, podes vir, pero mira, ímos nos reunir nunha asociación de vecinos, porque na casa o meu pai non quere que miña nai sufra, porque cada vez que comeza a falar, comeza a chorar, con depresión, bueno. Entón, efectivamente, xuntámonos nunha asociación de vecinos o día 16 de agosto do ano 2006. E aquela entrevista tiñamos que parar a grabadora de cando en vez, porque non parábamos de chorar. Choraba a filla, contando todo o que fixera a nai, choraba eu, choraban as netas. Entón, efectivamente, decían as netas, nos durante moito tempo non sabíamos nada, porque non nos querían contar para evitarnos problemas. E incluso Carmiña quedara tan traumatizada que despois, cando entrou Felipe González, que deu pensións para que familias de fusilados, ela negaba a ser a muller de fusilado, porque tiña medo que lle pasase algo, que lle fosen pegar, que lle levasen unha parte de que estaba tan traumatizada, que dicía, non, isto é para outra cosa. Sí, entendo perfectamente que historia toda, sí, por iso moita xente quedou tan marcada que parece que o sorriso marchou do seu rostro, efectivamente. A familia do que aparece no documental, de recordar, a Simón Castro, que é unha das razóns que se contan basicamente segundas de que foron a por eles e a por eles. Eran pandereteiras. Sei que eran grandes pandereteiras e tocaban todas as festas. E unha das falas que se di tamén era que, que o vacilaron e negaran a bailar con os fascistas que despois se ensañaron co irmão e con eles. E o que contaba Josefina, que aparece no documental que era a que estaba viva cando recuperaron os corpos, Josefina, que era
9 anos, cando mataron o meu irmão, e que na casa, cando apareceu, cando lles comunicaron que o fusilaron, que o mataron, que o fusilaron, que o pasearon, a nai dixo, nunca máis música. E nunca máis. Esa casa non volveu a haber música nunca. E nunca volveron a facer as festas do patrón. Non se volveron a facer nunca. Nunca. E é o recordo que quedou a Josefina. O que diste que se roubaron, non? Na sobre o teu pai. Pois a Josefina é o recordo que quedou. Que na súa casa non volveu a haber música nunca máis. Porque a nai non iba. E eran grandes músicos todos eles. Tanto o pai era un gran contador de contos e de chistes. E nunca máis volveu a contar contos e chistes. E esa marca queda aí, non? É dicir, que eu tamén na miña familia, a miña avó foi víctima do irmão fascista. E tamén era escollo do silencio. E eu algo que non entendía é que meu pai tampouco entendía. Eu creo que en parte escribí o libro un pouco para entender ese silencio. E meu pai, eu creo que estaba enfadado coa súa nai por ese silencio. Por ese silencio e por esa atitude de calar e chantar. Porque ela sempre se someteu ao irmão, a pesar do que lle fixeron. E eu creo que despois de que falaste tamén dos efectos e dos libros terapéuticos, o meu pai entendeu cando leu o libro. Eu creo que entendeu precisamente as decisións da nai con respecto a proteger os filhos da dor e tamén das represálias, porque é o que estaba intentando era protegerlos de ser marcados como fillos de rojo, como fillos de republicanos. E foi a decisión que tomou, evidentemente, pero meu pai entendeu-la despois, lendo o libro e sabendo máis tamén como aquí, sabendo da historia e sabendo todo o que pasou naquela época, ele entendeu. E hoxe en día creo que como que está máis relaxado, non? Eu non teño cando fala da nai. É dicir, o cando fala da súa nai, fala do entorno, pois o que falaba hai fatos, por exemplo. Pero é moi habitual iso. E, bueno, nas entrevistas silenciadas, o momento, claro, os momentos emocionantes do documental é cando fala a familia dele. Que é por eso en fondo o libro, non? Supoño, non sei, porque a mí tamén me marcou, non? Pero no documental, creo que sale, bueno, a filha e as tetas falaron, e probablemente unha das partes máis dolorosas desse documental. Eso é terrorífico. Eu durante anos, cando íamos co documental, e despois tiña que falar, cando ia dar unha conferencia sobre as guerrilleiras, cando pronunciaba o nome de Carmen Rodríguez Nogueira, púñaseme aquí uno, e comezaba a chorar. E o meu me dicía, non leves a Carmen Rodríguez Nogueira, non leves, fala de outras mulleres, porque sempre comezaba a chorar, porque foi unha historia tan dura que... Pensabas que tamén pode ser para facilitar a convivencia entre as vítimas e os victimarios, para que, ao final, se teñen que vivir na mesma aldea, desde as casas, os victimarios, pois tamén está ese silencio para preservar esa convivencia. E eu teño, bueno, eu no meu libro saquei unha segunda edición que sacar, mas que fui de sacar. Pasoume como aquí agora, somos mulleres con sorte, porque, claro, eu publiquei a primeira edición do libro con falta de información, porque me faltaban documentos, me faltaban datos, me faltaban encontros con persoas, porque houve moita xente coa que non me atrevín a falar, por exemplo, os descendentes das vítimas, non me atrevín a chamar as portas, é dicir, que son familiares do que sospeito que matou o teu tío, entón, esa xente non tiña, non? E eu publiquei o libro, bueno, contando coa esperanza de que alguén me chamara e me dixera, sei algo, e tiven esta sorte. Tiven a mesma sorte que ten agora a veces, non? De que vas dar unha, pois eso, vas presentar o libro e a gente eu sei algo, claro. E ao final se ten unha segunda edición. Teño má, probablemente que a minha xubile teña tempo, farei máis terceira, porque teño aí máis cousas porque me faltou contrastar datos ou visitar arquivo e tal e cual, como me ten na segunda, por falta de tempo. Pero, por exemplo, eu sei de un veciño do tío Manuel, que o tío Manuel foi de a casa ao paseo, e cadrou que el se agachou. Era unha casa grande que tiña o portado da casa e enviou o pior no hombre. E ele escondeuse xusto nesa parte entre o pior e o dinteiro do portador, agachouse, entón veu entrar os paseadores, por tanto recoñeceu que o Manuel veu entrar, chamaron a casa, entrando por ele, dixeron que non
pensaba en nunca máis volver a pasear, nunca máis, é dicir, salvouse, non? O por menos, bueno, contou así o neto contou así. E o neto sacando de importancia, e tomando como un chiste de la guerra, decía, meu avó, eu nunca contaba isto, meu avó, pero 4 anos despois xogaba con a partida na taberna. E para mí é moi significativo iso, non? Porque, claro, persoas que, por exemplo, neste caso, non unha víctima que se sacou polos pelos, convivían nesta parroquia co vitimario reconhecido de outros e dele. E tiña que contar, porque, claro, ele non podía decir en alto sei que fuches ti que meu a mí. Entón, claro, na taberna, pois tocoulle neste cuestión de convivencia parroquial, tocaba lle xogar a partida aquí, porque xogou anos, botando a partida co teu tío, con Manuel Portalís, que xogaba a partida xuntos. E para mí pensaba, claro, é que non lle quedaba remedio. Non lle quedaba remedio que calar para a partida, porque non podía enunciar que se sabía que era un paseador. E iso supoño que foi bastante habitual neste xeral, non? Bueno, saber que... E saber que fixeran, porque eu, por exemplo, no caso da miña familia, o comportamento inadecuado de que iban a miña avó foi posterior á guerra. A miña avó era unha meniña cando foi a guerra. Pero ela sabía o que fixera con mal. Ela sabía que o señor que matara xente, que torturara xente, que fixera dano por toda a parroquia, podía facer dano aos seus fillos. Iso é bom, iso me metendo preso. Entón, supoño que ese coñecemento do terror, que se encargaron de que fose coñecido, porque se encargaron ben de que o terror fose coñecido pola veciñanza, foi o que fixo que moita xente calase e achantase, non? Para poder sobrevivir. Non hai máis, non? Nese sentido, creo que lle tenemos moito respeto a eses silencios a xente, non? Non sei se aquí como que te habla, que xeches moito traballo de campo, encontraréis moita xente que non quiso falar, non? A señora esa que ti non sabes nada, non? E logo, sempre que tiñamos entrevistas, era moi longe da casa, pero por fin, un día fui pola zona de Ordes, que falei en Ordes con unha muller que estivera represaliada por Desterro, que marcharan por Soria, por Valladolid, marcharan para as Castelas. Entón contou dela, e dixo, eu teño unha irmá en Santiago que tamén veu con nós, que estivemos desterradas, estábamos en Tarsitas, a punto del meu teléfono, que me chamou a señora e dixo, bueno, por fin nos levou da casa, non nos movemos da casa. E chamo a señora Rivera para isto, para ver se podo vela, e dixo, ai señora, teño 7 enfermedades e non me acordo de nada. Así me dixo, teño 7 enfermedades e non me acordo de nada. E non me de embora, pero cando estive por 6 semanas, claro, estive en Soria, que traballábamos en casa. Ai, non me acordo de nada. E entón, quedeis en entrevista. Sí, en varias ocasións. Aí pasoume cando un veciño de ali de Meis mandou unha entrevista que gravou a súa avó. Tiña unha avó que tiña daquela de Vigo a cena, iba a cenanos, e estivera, o meu tío avó estive acusado dunha morte do taberneiro, e era a única que había sido constancia de que houbera xuicio e de que houbera, de que había a que estaba policial, poñamos por eso, non? E a avó deste rapaz fora a declarar o xuicio. Entón, cando leu o xente, son estas cosas que se pasan, non? Contactou comigo por Facebook e un día me dixo, mira, vou facer unha cousa, vou che mandar. E gravou a súa avó preguntándome e entrevistando polo caso ese e mandou a través do Facebook, fixo-me chegar o vídeo, porque sí, me valía. É unha pasada, porque a señora acordase de todo. Claro, fixeron a declarar con 16 anos, porque ela era moza do amigo da Algema, e tivo que ir, claro, ano 37, ler a guerra, ir a Cambados a declarar o xulgado, con 16 anos. Pois non lle quedou grabada esa experiencia. Vai a contar, vai a tirar no aire, vai a contar, e ao final dice, pero mira, os de Portalís andaban neso, non? Os de Portalís, sabes, Manuel Montañés e tal, e dille, non me acordo de nada. E acaba así a entrevista, non me acordo de nada. E dicía, que se acorda de todo, menos do nome dos de Portalís. E eu dicía, tiña 100 anos.
tiña casi os 100, morreu con 100, tiña casi os 100. Tiña casi 100 anos e seguía tendo medo dos deportantes. E o fillo neto non lle dou sacado máis, que non me acordo de nada. Ese non sei como. E, bueno, total, quedamos así. Eu supoño que foi un horror aquel, entón. Non nos quero ver. Eu quería felicitarvos. Bueno, felicitar primeiro o comité. Claro. A mí non se me felicitar ao comité por este mes de marzo e por outras moitas cousas que fan. Pero individualmente a Aurora coñezo a máis, e leo a máis, e teño máis obras, pero considero, e aproveitando que se estás aquí, e que o teu libro sei que eu penso que debe de ser de lectura obligatoria. Felicito de ti por a valentía, que supón este libro, de falar dun victimario da familia. O sea, me parece que é unha faceta que eu cando te descubrí, bueno, requiere enamorar. E entonces, parabéns a seguir e meten as mulleres. Bueno, pues nada, agradecer de parte do comité, como xa vos dixen antes, é importantísimo ter mulleres como vos que poñan, que saquen, non? Que saquen do silencio, que visibilicen, que nos den imaxes e que sigan perseguindo esa finalidade, non? Bueno,